placer de volver a ver. Sí, avísame. Que sigue funcionando. Vengo. Al nivel de entorno de medio ambiente estás... Pues bueno, hemos sido implantados... Habéis estado aquí. Exacto. Han impactado. Con Esto lo se cual- fabrica afuera y se trae aquí. Está bien esto, ¿eh? 50-50, 50 nacionales y 50 internacionales. Tuviéramos que apostar, tú que apostarías. Para allá, ¿no? Para allá, sí. Métete dentro y que con esa contraluz ahí no vas a ver nada. Sí, aquí no. Pero para que as cousas se entendan ben, o mellor son os exemplos. E, polo tanto, eu quería darlles gracias a Michel, a Utopia, por darnos, iba a decir, as espaldas tamén, e aquí todo o que se ve desde que entras, un exemplo do que é Galicia calidade. Efectivamente, isto é, as cousas as ves e dis, pois, sí, te convencen, ou, bueno, e a mí isto me convenceu. Para o que é, efectivamente. Isto é unha forma de turismo que colle todo o bo que ten Galicia, paisaxes, entorno, disfrutar todo o que hai ao redor, porque a xente que está aquí vai facer gasto aquí, pero vai facer gasto fora, que iso é moi importante. E facelo aquí, e pensar que hai apenas 10 anos facían este tipo de turismo non máis de un par de centos de miles, 200.000 personas en Galicia. E ahora estamos a camino medio millón de xente que elixe esta forma de facer turismo. E iso que quere decir? Pois que, mentras foi medrando o número de personas, tamén foi medrando o tipo de persoas que buscan estas instalacións. Xa non é o do principio, que se concebía como unha maneira de facer turismo pois a máis económica, a máis sinxela. Iso pode manterse unha pequena parte. E non é malo, aquí hai unha zona para todo iso. Pero a xente que está buscando isto busca eso, calidad, e está disposta a pagala. E, polo tanto, hai que darlle este tipo de instalacións. Eu me alegro moitísimo que unha empresa, decíame, isto efectivamente ten a súa historia, 6 anos xa. Eu vou a contar unha cousa, Michel, claro, tú o veías desde fora, ¿no? Pero veía desde dentro e me decía, no ano 20, chegou Pepe de Fitur, efectivamente, e dice, oye, falei cun francés ali que ten un empresón por todo o mundo e o tipo di que está disposto a instalarse en Galicia. Eu non lle creo moito, pero bueno, vou intentar axudalo. E aquí está. Cando falamos de que hai cousas que nos poñen no mapa, exemplo perfecto, con inteligencia, además, aí está, Compostela sinalada para todo o mundo. Este é un atractivo. Cando falamos de marca Galicia, para todo o mundo dice, onde imos? Pois a un sitio que se coñece. O kilómetro cero, efectivamente. Habría que demostrarlo exactamente, co metro na man, pero máis ou menos podíamos decir que sí. E é un eslogan fantástico para todo o mundo que queira vir. Estas son as cousas, xunto con outras, por suposto, pero estas son as cousas que vale a pena apoiar e que hai que agradecer. E eu, ademais, quero decir, efectivamente, isto está feito a pulmón pola empresa, polo promotor. E agora nós o que temos que facer é darlle unha boa promoción e metelo dentro do que é o ecosistema turístico galego, que o ano pasado tuvo máis de 8 millóns de visitantes. E o que queremos é que nos visiten e se queden unha serie de días, isto é perfecto, aquí a xente ven para varios días,
que coñezan o entorno, que non se queden solo no sitio onde están, isto é perfecto tamén, e que veñan non só os meses de verao, e isto acabamos de velo, está preparado e pensado para disfrutalo durante moitos meses o ano. Por lo tanto, imos intentar estar á altura do que supón isto. Isto complementa perfectamente esa oferta turística de Galicia calidade. E eu, para rematar, como... Por si acaso Pepe non deixou claro que hai que facer as cabañas aquí, eu insisto. El di que en Lalín, en Lalín está ben, e se non en Galicia. Unha segunda utilidade que estábamos comentando antes. Pepe di que está moi ben por si tes invitados para sacalos da casa e darlles esta cabaña. Eu vendo as cabañas, non sei se mellor ao revés, deixar os invitados na casa de cada un e irte á cabaña mentre tes os invitados e así todos contentos, porque esa é a calidade que buscamos. Por lo tanto, moitísimas gracias, de verdade, creo que hoxe é un magnífico día. Ogallá que esta sexa a primeira de máis instalacións aquí, creo que Galicia ten pulmón e capacidade, e eu espero que tantos que vivimos aquí como todo o mundo que veña de moitísimos sitios lle faga ver Utopia que era unha aposta arriscada, pero que merecía a pena e que a insistencia do alcalde de Lalín, que non podo nin imaginala, así que imagino, a coñezo perfectamente, unha vez máis tivo efectos positivos para Lalín e para toda Galicia. Moitísimas gracias e benvidos.